Hai anos que a medicina utiliza traxes biónicos para mellorar a vida dos pacientes con problemas de mobilidade. Unha clínica galega de referencia acaba de estrear a última versión dese traxe e nos fomos testemunhas. Xosé é un paciente con esclerose, leva anos tratándose das limitacións que lle produce a enfermidade. Nesta clínica de Santiago veñen de incorporar a última versión do traxe biónico. Está deseñado para facilitar a vida diaria de pacientes con esclerose, ictus ou fibromialgia. Ayudar a usuarios a reducir un poco la rigidez muscular, a regular el tono y a su vez a pacientes que pueden tener dolor crónico, como pacientes con fibromialgia, a también reducir la sensación o la percepción dolorosa. O traxe é un apoio para a propia rehabilitación, pero tamén ten efectos inmediatos, como a mellora do equilibrio ou o aumento do ritmo da marcha. O traxe, en un principio, noto como máis ligereza, como máis coordinación nas pernas. Non sei, como se a cabeza lle dera unha orde que vas máis fluido, máis lixeiro. Recuperar a autonomía e reducir a inxesta de fármacos é o obxectivo dun traxe biónico que mellora as súas prestacións ano tras ano.